Imosnos agora mesmo para o cine de Breixo en Marín, porque está a piques de estrearse aí o noso anuncio de Nadal. Quen contaba, Antonio Mosquera? Hai moita xente, polo que vemos, non? Home, claro, que tal, compañeiros? Sí, aquí está teigado este cine de Seixo en Marín. Dicía Juan Fuentes que non hai frío. Compañeiros, perdón, Diego, isto non estaba preparado. Non hai frío, di. Por iso temos aquí unha estufa, compañeiros, para ver ao quente. Por iso non hai frío. Mira, estamos aquí con Anxo, que Anxo é un bello coñecido do programa. De feito, el cree que aparece no spot de Nadal do Quen Andai, pero ti sabes. Eu non sei que non o vin, porque isto non o viu ninguén. En primicia, aquí neste cine Seixo de Marín. Ti vas a ir no spot ou non? E min dixérame que se gravaba unha cuña. Eu a cuña non a mirei rematada, pois pode que sea un cacho de cuña ou que sea, porque na televisión as cousas son diferentes. Non é como na vida real. Pero a ti pedironche facer un baile ou algo? Sí, sí. Pois nada, bailamos o público do Quen Andai, elí, diz que se gravou unha cuña. Pero non sei, non mirei... Se fixestes ben, o mellor saides nesta película, Ti viñeches algunha vez a este cine nos últimos anos? Nas últimas décadas... Décadas, porque creo que leva desde 1943, díxome perfecto, Non tanto, pero casi. Madriña. Nos 80, por lo menos, sí. Diches boas películas, Sí, bastante boas. Pero non como aquí imos ver hoxe, compañeiros. Tania, que tal, Esta muller deixou de ir ao gimnasio, mirade que ven coa roupa de pilates, para vir ver aquí a película do Quen Andai, Grazas por vir, A vos. Home, espero que sexa unha película acorde coas expectativas, Más vale. Digo, sí. Sí. Roberto Vilar fai de galán. Bueno. Non sei de que fai Roberto Vilar, porque é un spot de Nadal. Adrián, que tal, como estamos? Ben, aquí estamos. Me mobilizou medio Seixo. Fixade cando a xente hai aquí atrás, A verdade que eu espero non decepcionar a xente, Home, que va, estamos esperando a primicia aquí da estrela do spot de Nadal do Quen Andai, así que vai ser espectacular. Antes de acabar, compañeiros, que xa está preparado perfecto, perfecto, estás preparado? Vale, sí, está me dicindo perfecto que lle ten que dar as máquinas. Deixadme falar con esta señora un segundiño, compañeiros, perdón, que veño por aquí. Sí. Que esta señora que veu en muletas e cunha mantiña, me agradece o seu esforzo, Porque aquí en Seixo non vai tanto frío como no Cebreiro, pero algo de frío vai, Algo parecido. Un poquinho menos. Estás nos vendo en directo, por casualidade. Grazas por vir, Gracias a De nada, nada. Bueno, a ver, queredes ver a peli? Sí. Compañeiros, ímonos preparar en primicia. Eu me poñer aquí. Sí, sento aquí, compañeiros. Vale, compañeros de realización. Querémolo ver a par que o vedes vos nas vosas casas. Vale. Estades listos? Sí. Vou dar al sinal, vale? Todos preparados. Móviles apagados e todo. Vale. Compañeiros, a de 3. 1, 2, 3, play! A ver, imos... 99 449 99 449 Cala, déjame dormir. 99 Hai que facerlle caso, que é un soño premonitorio. Igual Galiano deu con número do gordo. Así que o 99449 hai que atopalo. 99449. Que pasou, Antonio? Ostras, 99449. Bueno, isto é un sinal, tío. Cóbrame o café mira, isto para ti, nin o contes, e dame ese décimo. Pero escoita, queres ese 10? Ese mesmo, sí, por favor, fai favor. Os cartiñas fan falta para que non fagan falta. Por eso fan falta. Ai. 99449. Muy bonito. Sin pecado concebida, hermana. Creo que roubei. Cree, como cree? Porque... O roubou non roubou. O conto é que atopei un décimo na calle. E collino. A ver, sí, señor. déixeme ver. Non, pero bueno, verse cos ollos, que cas No, mans, pero déixeme ver aquí, por favor. Pero o conto é si Por toca. favor, non se fía do cura. Déixeme ver aquí. A ver, hermana. Hermana. E si toca. Si a sorte chama a túa porta que non sea con cartos. 99.449. Vou no gardareo, hermana. E si toca. E si toca, toca a min, hermana, non se preocupe. Ala. Oyendo esto, Reina Lourdes. Hola, Robertiño. A ver, que che pasou agora? En que podo axudar? Vale. Vou a intentar mandarte o mellor investigador que teño para que te axude. Descuide, santidade. ¿Qué? Pero ¿Qué pasa? este décimo é falso, Pero falso, ¿por qué falso? A ver, ¿qué ten de raro este décimo? porque eso é máis falso cun euro de 3. Para un asunto como este, penso que imos precisar dunha segunda opinión. Comisaria Paupeta, non me pique, por favor.
este billete é verdadeiro ou é falso? A ver. 2 veces e 3. Está claro. Ah, toma. Todo. Cheganos unha nova de última hora, grande escándalo en Galicia, tras descubrirse que o 10º da lotería do Quen anda aí podería ser falso. As investigacións levadas a cabo polo Polipaco e a Galiña Paupeta apuntan que se trata dun boleto máis falso que un billete de 3 euros. De confirmarse, o programa pasaría a gravarse no cárcere da Lama. Que dis? No Quen anda aí? Madre mía, que teñen montada. Menos mal que hoxe estou aquí tranquiliña na casa e a min... Que se sabe. Policía, Eva Iglesias? No. Levanta as mans. Arriba as mans. Que? Arriba as mans. Pero que fixen? Queda usted detida por un delito de estafa. De estafa de quen? Sí. Eu non fixen nada, Han estado vendendo... Para un momento que... Pero terei dereito a facer unha chamada ou algo? Sí. Ahora mismo, quédate... Perdón, quero falar co meu abogado. Non fale, vale, todo o que diga vai a ser utilizado na súa contra, declarará solo ante o xuiz e queda usted Luis detenido. Pena! Para aquí, que parece que sale aquí o gordo. Para un momento. Sí, 99.449. 4 millones de euros. Quen contaba, esta vida hai que ter sorte. Quen contaba, con Borja Mina xa no Caribe. Non me chega co premio que aínda me gordo tamén. Sí, señor. Temos aquí precisamente o inicio do noso anuncio. Bueno, anuncio é unha película xa, de Galiano e Mucha, que soñaron con ese número. Anotou o seu número. Verdad, Galiano? Acabouse. Non hai nada. Eu pesquei 99.449. Acabouse. Eu saquei no día aquel, no outro día... Na máquina. Na máquina. Sí. Hombre, para a parte dos que lle demos nós aquí... Echamos enseguida... No, a parte do que che demos nós, quitache unha maior. Era boa. Non me deste ni unha buena estada, pero me chajei aquí. Esa te chaman por teléfono. Dame o número de Galiano. Que número che vou dar? O que sale na televisión. Pois toma, e toma. Que lle dio o número, non? sí? Como esta non sabes, non te Este ano, ca nova norma, bueno, non sei se comentamos aquí, ca nova norma que hai das loterías, que, por exemplo, o jubilado non lle pode tocar. Non, eu que non toco. Venga. Sí, bueno, unha norma que hai que ten sentido, non? Porque está xubilado, non? Aí o que hai que é, a xarda hai que levar ali, non? Pero ten sentido, porque un xubilado, para que lle vai tocar o tocar? Non, iso é sin sentido, déxate de sentido. O que ten sentido non fai unha parvada disso. Temos que agradecer Que sería para a xuventud, a lotería, para a Temos que agradecer a xuventud que todos traballa, amigos e amigas que aprenda a traballar. que participaron no anuncio.